Oh, xa é hora. Encende a tele, que vai empezar cando Ruxo Formigueiro. Compañeiros, preparados para acción un día máis? Preparados como se fósemos a echarnos patacos. Perfecto, pois metemos into en 3, 2, 1, ¡vamos! A ver, contame que che fai a profesora cando pasa algo. ¿Qué dices que? Mayor se percató del fuego y salía con violencia por una de las ventanas. Pues yo estaba cagando y me limpié el culo y fui a la ventana y vi el incendio allí. Veña, tráeme para aquí, porque eu por un cedo que agora meto no bolsillo. Quítame do bolsillo. Ola, benvidos a Cando Ruxo Formigueiro. Hoxe, como tema especial, temos o cine. Non vos movades do sofá, comenzamos en 30 segundos. A xente chámame parvo porque lles dou de comer ben aos ratos. Se veñen ratos, fagolles festa, a festa gastronómica do ratibrón. E saen todos a comer. Faino ti, bótalles ratibrón. E dixa que coman porque ratibrón mata o rato cabrón. Con ratibrón, nin rata nin rato. Bueno, xa estamos de volta. E sí, para os máis quisquillosos non pasaron 30 segundos, senón 21. Pero é o que pon o guión, eu teño que guiarme por el, senón pa casiña directo. En fin, agora, despois deste inciso para aclarar, comecemos a presentar o programa de hoxe. Neste 15 de febreiro de 2020 vamos a dedicar este programa ao cine, todo tipo de categorías, experimental, comedia, acción, etc. No que nos acompañarán diferentes autores e persoas relacionadas co tema. En fin, o próximo invitado da noite é o youtuber autóctono de Galicia chamado e conocido como Ismael Prejo Chequecales, que nos trae o tráiler da súa nova película, Cocido. Vamos a ver como queda. Volvemos en 7 minutos. Veña, pasad a cenar que este xenda hasta dentro de media hora ainda non volve. E non me rechistes, Pasa por veña. Bueno, xa estamos de volta en Cando Ruxo Formigueiro, programa especial de cine. E agora que entre Daniel Xosé Santomé, mellor conocido como Ismael Prejo Chequecales nas redes. Boas noites, Daniel. Ou Isma, como prefires que te chame? Nah, dame igual, la verdade. Soen chamarme Isma, así que está ben. Perfecto. Xa que estamos con preguntas, como se che ocorreu este nome para YouTube? Sí, a verdade é que é unha historia graciosa. Eu quería un nome original para a miña canle, así que o que fixen, como non tiña ideas, foi pulsarlle ao botón do medio teclado do móvil para ir escollendo palabras aleatorias. E así saiu. Ah, claro, ten sentido. Bueno, en fin, que nos traes hoxe, Ismael? Sí, pois eu veño a presentar a miña nova película, Cocido. Hoxe só traio ao tráiler, porque a película vaise presentar nos Mestre Mateo dentro duns meses. De que trata a película? É principalmente un thriller. De momento, iso é o único que poido dicir sobre o tema. O que si fixemos foi presentala como a primeira película feita por un youtuber na historia, para que adquirire influencia nas redes e a xente a coñecese mellor. Vaya, que mágoa que non podas contar máis. Unha última pregunta. Como e cando xurdiu a idea para esta película? A verdade é que xurdiu de maneira moi espontánea. Estaba eu falando cos meus socios de You Planeta Terra cando xurdiu esta idea. Foi un proceso de creación e de grabación no que pasamos todos os días do ano traballando nel. E nos gastamos 1 millón de euros. Gastamos 1 millón de euros. Pois só bastante interesante, verdade? Vemos o trailer entón, así deixamos a xente coas ganas e xa pasamos ao seguinte invitado. Encantado. A que esperamos?
Imagina que un día, ao tomar unha decisión tan sinxela como a que ingredientes do cocido tomar, a túa vida cambiase para sempre. O meu nome é Daniel Santomé e esta é a miña historia. Merda! Merda, merda! Isto non ensayo! Merda! Sí, ok. ¡Quieto todo el mundo! ¡Al suelo! Uau, que pintaza ten! Increíble como faz para darlle tanta epicidade a un cocido. Ah, grazas. En fin, Daniel, Isma, dende o programa agradecemos moitísimo que aportaras a túa creación esta noite. Ahora con mágoa temos que despedirnos. Moita sorte nos Mestre Mateo. Esperamos que vaya ben. Oh, claro, non hai problema. Por certo, seredes invitados especiais á estrea da miña película. Oh, que honor! Sinto moito, rompín a taza. Non te preocupes, xa recollemos agora. Ben, e agora quero dar a entrada a un invitado que trae unha curta moi especial. Demos a benvida a Xosé González, director da curta Manolo e María, Bailes Modernos. Hola, hola. Boas noites a todos. Miña nai, Xosé, vaya presentación tiveches. Home, é que un uso un sex symbol deses, coñéceme todo o pobo. Xa vexo xa. Bueno, contanos, quen és e que nos traes hoxe? Pois eu son Xosé Manuel María González Breixo dos Breixo de Carballo Furado de Abaixo. Vivo en Bellamorta de Arriba dos Castros e polo que pode parecer, eu non vou ao gimnasio, isto todo é de levantar rulos de erva. Vaya presentación máis completiña, Xosé? É que se non especifico pódenme confundir co meu irmán, Manuel María Xosé González Breixo dos Breixo de Carballo Furado de Abaixo. Claro, niso estaba pensando. En fin, agora que xa sabemos de ti e do teu irmán, contanos, que te trae por aquí? Sí, claro. Pois, desde sempre eu fui un apaixonado dos bailes, sobre todo dos latinos. Eu movo a cadeira como ninguén. O caso é que isto non apareceu así como así. Os meus avós, Manolo e María, xa me otorgaron esta habilidade, porque eles son fans totais da música e levar o corpo ao seu ritmo. Ademais, eles teñen unha habilidade increíble para non perder a forma característica de bailar. E o que fixen foi recopilar todo isto nun vídeo. E por eso, Manolo e María, Bailes Modernos. Pois, sin dúbida, parece interesante, sí. Parece che se o vemos? Home, pa iso vin, non ia deixar a miña galiña Pepa soa pa non poñelo. Sí, tes razón. Estamos na casa de Manolo e María, os meus avós. Aquí sentada vemos a María. Manolo, ven, corre, mira, que saímos na tele. Aboa, que son eu. Xosé, non é a tele. Cala, que o teu avó ben o cree. E aquí vemos a Manolo. Saúda a cámara, Manolo. Hola, Xosé, non ensines onde vivimos, que logo entran os ladróns e pasa o que pasa, Non, avó, tranquilo, que non saben onde é. Bueno, entonces permítoche gravar, pero tampouco ensines moito, Manolo e María son a típica parella de anciáns galegos. Manolo naceu ali polas terras de Vilalba no ano 43 e María, tamén de Vilalba, naceu algo máis tarde, no 45. Diría onde viven agora, pero xa sabedes que Manolo non quere. Eso digo, dame medo.
A Manolo encántalle a terra. Todo o que comen na casa está cultivado por él. Polo outro lado, a María encántalle cociñar. É a que prepara as comidas na casa. Disfrútao moitísimo. Algúns poden pensar que iso é machista ou algo diso, pero eles son felices. Cada un complementa ao outro e así viven en completa tranquilidade. Quérense moito. Pero, deixando atrás os hobbies individuais de cada un, hai unha cousa que os dous saben: a maxia da noite. Nese momento, olvídanse de todo, do mundo enteiro. Comenzan a reproducir calquera tipo de música e póñense a bailar. Pero iso sí, nunca cambian de baile. Manolo e María, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dalles igual que música teñan. Se é vals, obviamente, Manolo e María, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E se é reggaetón, Manolo e María, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Demasiadas noches de travesura. Vivo rápido y no tengo cura. Se é trap, da igual. Manolo y María, que la tierra bola ya no está de moda, ahora es plana, como tu encefalograma. Ollo, ese é death metal? Tamén, Manolo e María, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E bueno, non falemos dos clásicos. Aí Manolo e María, 1, 2, 3, 1, 2, 3, como ninguén. No importa el creeper que venga, pa' que sepas que te quiero como un buen minero. Me juego la vida por ti. En fin, resumidamente, Manolo e María aman o baile. O 1, 2, 3 e disfrutar xuntos como a ninguén. Eles son os meus avós, Manolo e María, e os seus bailes modernos. Un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Meus aplausos, Xosé. Gustoume a curta tanto como aos teus avós o vals. Grazas, sí, gustalles moito. Pois nada, Xosé, dende aquí esperamos que chegues moi lonxe coa tua curta. Mago que non xa nos temos que despedir porque o programa está a punto de terminar. Non pasa nada. Grazas a ti e ao programa por invitarme a vir. Nada. Tamén quero dar as grazas aos meus avós, Manolo e María, por participar. A Nino Bravo pola música. Tamén ao meu veciño Juan Montes por deixarme un par de de trípode. A empresa Velaí pola vitrocerámica. En fin, mentre Xosé sigue dicindo as súas cousas, eu aproveito para darvos as grazas unha noite máis neste programa dedicado ao cine. Gracias tamén polo programa de onde chegamos ao minuto de ouro con 2 millóns de espectador, no que contamos con Abel Caballero. E, en fin, agora, cando xa estamos a rematar, deixemos unha pregunta. Levo pauta, non? Ou non? You're in love with me. Lips as sweet as candy. Its taste is on my mind.